Que tal, amigos? Moi boas noites. Cúmplense os primeiros 100 días do novo goberno de Alberto Núñez Feijóo. A moción de censura de Ponferrada acaba nun serio revés para o Partido Socialista. Xavier Vence podría ser a nova cabeza visible do bloque nacionalista galego. Finalmente, José Blanco anuncia que dimitirá somentes no caso de que se abrira un xuízo oral. Eses van ser os temas que nos ocupen no foro aberto de hoxe. Compre agora presentarles aos nosos contertulios, que son Carlos Ruiz Miguel, moi boas, don Carlos. Eugenio Giraldez, benvido de novo. Graciñas, boas noites. Don Pablo Acción, que tal? Moi boas. Como lles decíamos, 100 primeiros días de Alberto Núñez Feijóo frente do goberno de Galicia. El destaca que un dos seus principais logros é a contención do déficit no ano 2012. Di o presidente que poucos gobernos dan aprobados presupostos en 100 días e que con eles asegurouse a autonomía económica e política de Galicia. Estamos cumprindo os compromisos que os galegos respaldaron nas urnas e que temos enfocado as liñas de actuación que comprometimos no discurso de investidura. A solvencia, engade, permite pagarlles aos proveedores en só 50 días e soster os servizos sociais e máis a sanidade e o ensino públicos. Que blindaremos as prestacións dos servizos públicos básicos, que seguiremos atenuando en aquelas decisións nos que haxa marxen de manobra no ámbito das comunidades autónomas e que Galicia poñerá novos instrumentos para transitar cara ao crecemento nesta legislatura. No arranque da legislatura, a Xunta de Alberto Núñez Feijóo remitiulle ao Parlamento a maiores dos presupostos os proxectos de lei do taxi, as telecomunicacións, estradas, galeguidade, caza, innovación, horarios comerciais e universidades. Don Eugenio, decía o presidente da Xunta despois desa entrevista que tivo con Mariano Rajoy no Palacio da Moncloa que Galicia sustituirá a Cataluña como gran modelo autonómico. Sí, sí. Isto é excesivo, é unha pasada, ou responde á realidade? É propio que Feijóo faga esa reivindicación do modelo galego, basicamente do modelo de contención do déficit e do gasto público que o presidente da Xunta ten a gala mostrar, e particularmente mostrar en Madrid. Chámame moito a atención que precisamente onte o presidente da Xunta de Galicia fose a Madrid a 3 escenarios, un deles evidentemente a entrevista co presidente do goberno na Moncloa, tamén a formar parte do elenco de cargos públicos do Partido Popular que estaba o carón de Dolores de Cospedal e finalmente tivera un acto nocturno na Casa de Galicia. Madrid evidentemente para Feijóo é toda unha referencia, pero probablemente é unha referencia cando sae do padronelo para adiante. Evidentemente aquí na Casa é outro o discurso e outra tamén a lectura, pero no caso concreto da cuestión económica, evidentemente o que ninguén pode discutir é que Feijóo ha logrado, o seu goberno acadou o éxito de conter o déficit, conter o gasto. A cuestión é a cambio de que? A cambio de cantos recortes, a cambio de cantas situacións. Compensa o esforzo? Non del todo. Non del todo. Penso que non. Penso que frente á necesidade de recortes indiscutibles, especialmente, por exemplo, adelgazando a administración pública, semella que moi axeitadamente, penso que noutros intres, noutros eidos da súa actuación preocúpame especialmente no ámbito da sanidade pública, particularmente, e tamén nos ámbitos da educación. Sí. Don Pablo. Pois eu non estou de acordo co señor Giraldez. Non, evidentemente podía ser, pero non é o caso. Eu penso que o que fixo Feijóo, porque non é só naturalmente a contención do déficit público e non ter que acudir ao Fondo de Liquidez Autonómico e non ter que acudir ao crédito ICO para pago a proveedores e ter unha taxa de paro 5 puntos por debaixo prácticamente da media española. Sí, pero estamos casi en 300.000, claro. Bueno, sí. Casi en 300.000 parados. Sí, pero bueno, estamos na situación na que estamos. E colocar a súa débeda casi de todo ano en 4 días, que eso xa indica que pensan os mercados sobre a nosa comunidade autónoma, dato importante. E despois no terreo que ti decías, eu o que vexo máis ben é que o que se adicou a facer Núñez Feijóo é a frear a vaga de recortes que se están producindo en toda España, naturalmente, recortes que tamén algúns veñen marcados, por certo, pola Unión Europea. Eu penso que Núñez Feijóo pode facer un balance bastante positivo
dado na situación na que estamos, do que ten feito nestes 100 primeiros días do seu goberno. Ademais, hai outros elementos, como por exemplo que ten unha unidade no partido que parece casi indiscutible, unha tranquilidade idiomática que contra o que algúns din non se plasma en ninguna batalla na rúa, nin nos colexios, nas escolas, como pretenden algúns. Tamén ten un goberno que cunha estructura breve, nunha primeira instancia houbo dúbidas sobre a composición porque tivo que facerse de xeito rápido na legislatura anterior. Agora xa está perfectamente dimensionado, un goberno eficaz, é un goberno con unha estructura moi definida, con unha primeira liña co señor Rueda, unha segunda liña os conselleiros, diríamos, principais e outra liña. Agora está loitando por a supervivencia dos sectores estratégicos básicos, con algúns avances naturalmente moi difícil en naval e no sector lácteo, con ese acordo tamén para que non se venda leite por debaixo dos custes de produción, por exemplo, os contratos coas industrias, e como asignaturas pendentes, e que diría que ten que solucionar o problema do partido en Santiago de Compostela, onde eu penso que a cousa non pode seguir dese xeito. Cecais tamén asignatura pendente da aposta pola investigación para evitar a sangría de xente que marcha con talento da nosa comunidade e, por suposto, como o resto dos mandatarios autonómicos, crear emprego. Don Carlos. Bueno, eu penso que o balance que se fai é quizáis demasiado triunfalista. Fai uns días a prensa publicou un ranking do déficit autonómico e Galicia está no número 6. Non somos o modelo de referencia en España, é a sexta comunidade de menos déficit, hai outras 5 por riba de nós. Por tanto, non se pode dicir somos o modelo, non. Por lo tanto, eu diría que a xestión poderíase calificar cun aprobado alto ou notable baixo, pero non cun sobresaínte, como se pretende, non? Vostede pon notas, además, habitualmente. Bueno, claro, sí, digamos, era de formación profesional, ¿no? Entón, bueno, eso dunha banda. Por outra banda, fora do aspecto, digamos, do presupuesto das contas públicas, hai datos, bueno, pois, que son bons e malos en Galicia. Un aspecto positivo, pois que Galicia é unha das comunidades autónomas que máis exporta de España. Os datos de exportación son, de feito, a terceira comunidade autónoma máis exportadora. Un dato moi importante, moi positivo. Datos negativos ou datos non tan positivos, bueno, o tema das excaixas, máis de 100 días despois, esa comisión de investigación sobre a desfeita das caixas está sin... Vais a abrir. Vais a abrir, sí. pero va moi despaciño, ¿no? Moi a... En fin, a modo, ¿no? Quizáis tería que ir un pouco máis deprisa. Está o asunto Pemex, donde hai informacións moi preocupantes, informacións contradictorias, informacións preocupantes. Bueno, é dicir que o balance, pois, bueno, non é evidentemente o balance que podemos atopar en Cataluña, Valencia, Murcia, Andalucía, digamos, as comunidades do Mediterráneo teñen un suspenso inapelable, pero eu tampouco sería triunfalista. Eu penso que un balance, bueno, máis moderado, non? Sí, particularmente chamoume a atención onte no resumo da entrevista de Feijóo con Rajoy un dato, sobre todo un titular: a posibilidade de que o goberno da nación facilite unha solución para as 90.000 familias que teñen o tremendo problema das participacións preferentes. Que é un pouco redundante o anuncio que xa se fixo a través do Instituto Nacional de Consumo, etc. Evidentemente, é que sempre dependerá da última palabra que diga Bruselas, que diga, perdón, a Unión Europea, evidentemente. Pero é certo que si Feijóo conseguise
acadase ese objetivo, evidentemente ese sería o mellor titular que podería presentar neste momento, neste intre, os 100 días, os 200 días, os 300 días. Pareceme, semella que é un tema importantísimo. Eu quedeime coa dúbida de que dirá Rajoy desa posibilidade, que claro, a versión que temos da entrevista é unilateral, evidentemente, é a que Feijóo ofreceu, non hai a outra versión. E logo, se podo agora, e se non máis tarde, Carlos, outro tema que como pontevedrés preocúpame, porque eu teño por certo que onte falaron del Rajoy e Feijóo. Outra cosa é que non se di absolutamente nada. Que vai pasar con Ence? Evidentemente, claro, a sorte de Ence, a sorte final de Ence na súa presencia na ría de Pontevedra dependerá do que o goberno da nación diga finalmente, e non a Xunta de Galicia, porque o informe da Xunta de Galicia non vai a ser vinculante. Evidentemente é un tema de tantísima importancia, de tantísima trascendencia social, económica, política, que me parece absolutamente imposible que Feijóo e Rajoy onte non tratasen o asunto. Seguro que sí, pero quedanos por saber que... Non sabemos que dixer. Eu supoño que Ence vai quedar. Pablo, ao máis do que queiras decir en relación co que estamos falando, nestes 100 primeiros días houbo a tormenta perfecta sobre o Partido Popular, pasou de todo, prácticamente nos sorprendemos cada día cando vemos unha cousa máis porque pensamos que é imposible que poida suceder algo máis. Como aguantou o goberno de Galicia e o PP galego, como aguantaron esta tormenta? Quedaron un pouco marxe, conseguiu quedar un pouco marxe, ou se veron envoltos tamén en todo o rebumbio? Home, é que ten que quedar a marxe, porque naturalmente todo o que ten que ver con Gürtel refírese á etapa de Pablo Crespo como secretario xeral do Partido Popular de Galicia, e todo o que ten que ver con Bárcenas ten que ver cunha etapa na que Alberto Núñez Feijóo nin sequer era militante do Partido Popular, e polo tanto a ti, como eu xa dixen noutra edición deste foro aberto, a ti non te poden botar a culpa se eres socialista actualmente dunha cousa que fixo Felipe González. Naturalmente, eso está xudicializado e, polo tanto, eu non vexo ningún vencello coa actual dirección do Partido Popular de Galicia, que terá naturalmente os seus problemas, terá os seus problemas en Santiago, ou terá o problema do suposto enchufismo na Deputación de Ourense, etcétera, etcétera, pero ese non é un problema do Partido Popular de Galicia, é un problema que terá en calquera caso o Partido Popular. Por certo que esa treboada perfecta, esa tormenta perfecta, nas últimas horas parece que pasou un pouco o Partido Socialista, ¿no?, con todo este tema de Xosé Blanco. Sí, despois falamos del. Conseguiu Feijóo poñer un cinturón sanitario ao redor de Galicia para evitar eso, ou non o conseguiu, Carlos? De momento sí. De momento sí, pero este asunto Bárcenas ten aí unha beta, digamos, conectada con Galicia que pois pode que non sexa nada ou pode que de problemas no futuro, pero de momento hai que dicir que sí, que el ten aillada, digamos, a Galicia do escándalo, digamos, que afecta neste momento gravemente. Non é un asunto, efectivamente, Carlos, non é un asunto pechado, penso, non, dependerá moito da investigación. Por certo, si Ruz ou... Sí, aí está. O Bermúdez, partido de tenis que temos. Evidentemente, e que non é o mesmo para o Partido Popular, estou seguro, que sexa Ruz a que sexa Bermúdez, estou seguro. Aí a loita, evidentemente. Pero por que irrumpe Bermúdez neste caso? Bueno, boa pregunta. Para Bermúdez, evidentemente, eu non o sei. Eu sei que Rubalcaba, pero non creemos que se dé. Bueno, eu sei que Rubalcaba otorgoulle unha condecoración. Rubalcaba otorgoulle unha condecoración pagada ao xuez Bermúdez. Un dato. Eugenio, xa que estás falando, nos quedan 3 minutos nada máis. Falamos de 100 días do goberno, como foi a oposición nestes 100 días? Lánguida, triste, probablemente moi preocupada das súas liortas internas, dos seus tremendos problemas, o problema que ten o Partido Socialista, o problema que ten o BNG, que non é o que pretenda ser, e logo falaremos, supoño, de iso tamén, a casa común do nacionalismo galego,
Evidentemente, claro, non é o mesmo o Parlamento anterior sen Beiras que o actual con Beiras, pero tampouco este Beiras de momento é aquel Beiras tan trepidante, tan treboento. Os anos non pasan en balde. Evidentemente non pasan en balde. Por lo tanto, eu teño a sensación de que o ten moi fácil, moi doado Feijóo neste intre, por lo menos neste intre, con este tipo de oposición. Pablo, a oposición. Penso que o meu compañeiro de tertulia é sumamente benévolo con eso de lánguida e triste. Eu o que penso concretamente é que canto Partido Socialista de Galicia peor non se pode facer, e despois das eleccións tamén peor non se pode facer, eso moitos socialistas de Galicia o recoñecen, e canto BNG non se pode estar máis trabucado canto a liña que debería seguir un partido desas características na nosa comunidade autónoma. Perdón pola corrección. Non. Vou un pouco máis alá. Sí, falaba Eugenio que tamén é un factor importante, o factor Beiras é crucial nesta, tal como está composta a oposición. Para ti ese Beiras destes 100 primeiros días é semellante ou é diferente o Beiras de outras épocas que coñecemos? É diferente. Pero eu xa sabe vostede que lle outorgo ao fenómeno Beiras unha importancia relativa. Estivo con nós tamén neste espacio. Parece que o home está un pouco despistado, pero chegou sí cunha máxima ao Parlamento de Galicia de facer ruido. Eso está claro, que a máxima volve o pobo galego á Cámara Autonómica comigo, etcétera, etcétera. Sempre sustentado en nunha argumentación, eu diría que bastante máis pobre da que tiña hai anos. Por eso o dano, entre comiñas, que poda facer o resto dos partidos, eu o cifraría como algo a curto prazo, que non penso que non terá o percorrido que ademais moitos xornalistas estamos a dar. Bueno, Carlos, rematamos. Bueno, sí, eu coincido que, por exemplo, o PSOE non existiu como oposición, o BNG prácticamente non existiu, e a única oposición visible foi a de AGE. Eu non estaría tan seguro de que o fenómeno Beiras ou AGE non teña máis recorrido no futuro, sobre todo visto o que fai o PSOE e o BNG. É dicir, que nese sentido hai un baleiro, están cheando o baleiro do resto da oposición. Bueno, amigos,